A Xunta de Galiza non fai nada e mira como van desaparecendo sectores, empresas e non fai nada. E, en concreto, o de Ferrol é chamativo. É que Ferrol dá impresión de que, bueno, porque ten o mar no medio, non? Aí, entón, non sei, tendrá que depender de Venezuela ou de... Porque aquí en Galicia está claro que non lle queren a Ferrol. Ferrol está olvidada da man de Dios. Pero está olvidada no seu saneamento, está olvidada na súa industria, está olvidada na súa promoción. Fimo é un fracaso de actuación política total e absoluto. Se bailarou de contidos a feria, se permitiu a Cámara de Comercio, porque depois tamén tendríamos que analizar en algún momento o papel da Xunta nas cámaras de comercio. Porque eso tamén algún día acabarán todas as cámaras e a Xunta no xulgado. O que hai aí dentro realmente é alarmante. Por lo tanto, se permite que a Cámara de Comercio non aporte a cota anual que ten que aportar, se vai poñendo diñeiro público hasta que a situación chega aquí, é certo que viu máis veces, como viu máis veces o dique flotante, como viu máis veces o sector naval, como viu máis veces porque en Galiza non está funcionando o novo Taslís. Pero dá igual, podemos terlo aquí 60.000 veces. O Partido Popular, o único problema que temos é que non é capaz, non ten valor para revelar a súa propia ruta, para a súa folla de ruta para o noso país. Por lo tanto, ocultan información. Eu estou convencida de que vostedes o que queren é que Fimo pechara e ahora privatizar. Era o que estaban buscando, como é o que están buscando cos hostaleiros de Fene. Eu estou convencida. E o tempo, seguramente, e por desgracia, darame a razón. Pero vergonzoso, o realmente escandaloso, esa falta de transparencia, que mintan para conseguir votos, con promesas que depois nunca cumplen e que nunca siquiera estuveron no programa do Partido Popular. Por lo tanto, estamos ante unha cuestión máis. Eu realmente que o sinto e nos sumamos e vamos a apoiar esta iniciativa, pero realmente a política do Partido Popular coa bisbarra de Ferrol é de xulgado. Están vostedes deixando que todo Ferrolterra se convirta nun gran deserto, como permitiron que se fora convertindo o interior do noso país, e agora empezamos pola costa. Realmente, para madrileños, vostedes.